Grazas, Serville, por estar un ano máis con nós.
de abandeirados. O capitán de abandeirados é don Adrián Comesaña. O capitán de Rondalla, don Miguel Martínez. Dirigidos por doña Silvia Posada, recibimos con un fortísimo aplauso desde Tui a Rondalla o Mosteiro de Pexegueiro. Pois aí teñen o capitán de abandeirados da Rondalla, don Adrián Comesaña, saudando os concelleiros do excelentísimo Concello de Gondomar, por suposto tamén ao seu alcalde Paco Ferreira e o alcalde Deni Gran, que xa tamén nos acompaña.
En este xeito recibimos a rondalla de Valladares. Ya está,